martes. Vaya martes estupendo, vaya martes fantástico. Vaya martes de variedade de temas, a verdade é que sí, porque hoxe estivemos falando do Día da Loita contra o Cancro, 4 de febreiro, día no que se celebra a loita contra o cancro. Hoxe estivemos falando co comercio local, coñecemos ese establecemento aí en Xeneral Pardiñas número 3 en Compostela, con esa iniciativa maravillosa de cara a San Valentín, esos nosos vídeos nas nosas redes sociais. E como imos rematar esta hora prácticamente? Pois recibindo neste estudio, cuidado, cuidado, hai guitarra. Podo avanzar que hai guitarra, que se toque ou non, eso xa... Igual non é necesario. Depende do que ten máis próxima. Sí, non me chamo Dios por ese camiño, creo. Bueno, Toñito de Poi, benvido. Benvido, a mí mismo. Que tal estás? Que moreno, que ben, que perfilado, que ben se te ve. Foi Dios, foi Dios. Que ben se te ve. E tamén que temos a Cristina Morquillas. Cristina, moi bo día. Bo día. Aí que te pincho en plano tamén. Que tamén moi ben, benvida a este estudio. Moitas gracias. Bueno, xente vinculada ao mundo da tele, ao mundo do audiovisual, ao mundo da música, ao mundo dos guión, ao mundo de que, claro, é polifacético. Show business. Sí. Tamén Cristina un pouco máis show que business, pero... Sí, bueno. Están aquí estes dous porque configuran parte dun novo proxecto que leva o teu apelido aí en grande, ben grande, bueno, pero non é por aí, non? Sí, pero non é Poi non é un apelido. Bueno, é verdade. Claro, Poi é un lugar. É un lugar, é verdade. Claro. A mí chame... apodo, digamos, sí. Sí, é o apodo que cando era pequeno, porque era pequeno chamame Toñito, e como son de Poi, é de Poi. E claro, non era un nombre que a min especialmente fixera ilusión, sobre todo nesa altura, porque claro, os pequenos queremos ser grandes. E Toñito, e cando foi... Eu sigo sendo Alvarito tamén, Claro, ti nunha aldea sempre serás. Se sirve de... Sí, que me sirve. A miña desgracia allea sí sírveme de consuelo moito. Para mí non é importante triunfar, para mí é importante que fracasen os demais. Creo que eso creo que é justo, ademais. Sí. É darlle a volta a todo, sí. Claro, que ten todo sentido, non? Que para ser feliz realmente mola que tamén fracasen. É verdade. Non é que só triunfes, ten un sentido aplastante, claro. Bueno. Estar todo o mundo de acuerdo. Espera, deixame acabar esta nota porque a xente está... Dalle. Porque Toñito de Poi. E entonces, cando foi o primer disco, a Cuadrilla de Pepa Loba, tiña a oportunidade todos de poñer un nombre, o meu nombre do carné de identidade é Antón Axeito Sares. Pero eu dixen, no, tampouco, hai que poñer un nombre artístico. E entonces barallei en chamarme Kevin Joshua. Barallei. E dixen eu, claro, porque en aquela altura un nombre nun disco era como facer unha pirámide que daba pa vida. Pero ao final optamos por poñernos os nombres das aldeas para non chegar un pouco con dignidade á aldea e non que che escupan na cara. É moi galego de respetar a tradición de mote. Por eso Toñito de Poi é un lugar, Poi. E o único que fixemos foi poñerlle o nombre Poi ao proxecto en común de Cristina Morquillas, de Mr. Vieito, que é o batería, e de Pache Cruz, que é o baixo, un cuarteto, e Morqui a produtora e a... Pero fala ti, eu cando falo de ti, podes falar ti mesma de ti mesma. Sí, de que? Cal é a tua función? Cristina, este proxecto que? Heredeiros da Cruz, que depois falaremos, que quizáis ese papel actoral máis visible de Toñito de Poi, xunto coa tele e demais, pero que é isto de Poi? Que matices ten este proxecto? Poi foi un proxecto, eu coñezo a Toñito hai moitísimos anos da Televisión de Galicia, porque traballo ali. Gravamos un disco, graveille un disco, producinlle un disco dos temas dele en solitario, e a raíz de aí empecé a facer algo de arranxos e funcionábamos ben e decidimos empezar un proxecto máis en común. E logo se uniron dúas persoas máis, que Mr. Vieito con batería e Pachi Cruz no baixo, e eso somos 4. Son desos proxectos que se buscan ou que al final acaban buscando o proxecto aos propios protagonistas? Ou buscabas algo así... Sí, eu sempre busquei algo así como Cris Morquillas. Sempre busquei a electrónica nos proxectos que en solitario. Claro, porque é un son, califica o son de Poi. É unha boa pregunta, bien. Mestizaxe. Sí, é unha boa pregunta e che vou contestar prudentemente. Mira, digamos que ten 3 ingredientes, ti corríxime, porque se me equivoco, ten a parte de rock, por suposto, porque é o único que sei manesar, ou por menos cortar ese xénero de rock, ten unha parte electrónica, que sempre me gustou,
a min a electrónica, sempre fui moi fan da estética de Pink Floyd. O noso estilo nos chamamos Poi Floyd. Poi Floyd, certo. E despois levo unha parte, bueno, pois media mística, chamánica ou que ten moito que ver ca natureza, pero natureza desde un punto de vista animista, como fan os nativos da selva, non? Ver a ánima en todo, non? Ter unha visión do mundo animista, ver que un árbol ten vida e que é un ser que ten tamén seus dereitos e cousas así dese estilo. Cuidado con mezcla, O sea, rock, electrónico e chamanismo. Sí, ese é máis ou menos, non? Así, natureza. Cuidado. Sí. Mensaxe para respetar a natureza, sobre todo, e respetarnos todos. Bueno, que sempre te veches esa esencia, non? Esa esencia de contacto con natureza, sempre... É unha imaxe das moitas que temos de Toñito de Poi, unha esa, non? Sí, a min Robert Bodegas chámame el junglar. El junglar. Pois sí, é verdad, teña aí... Sí, porque de pequeno eu creo que o vínculo ca natureza tive nome Poi, ese lugar, era Monte Puro, só estaba a casa da miña avoa, aí criei meu, e claro, xa sempre anduve descalzo polos montes e nadando por aí, entón eso... Pero eu creo que todo o mundo, non? A non ser que che coma moito decorado, daste conta que a natureza é a propia esencia vital, non? E ese respeto casi é obligatorio, senón que se pode esperar dunha civilización que envenena a agua que bebe o aire que respira. Non hai outra forma de mostrar tolería máis grande que esa. Que se sigue, hai guerras, bombas, a tolería se manifesta, pero xa o propio feito de envenenar a agua que bebes, o aire que respiras, eso xa di moito da nosa especie. E non é que a natureza a vexamos desde un punto de vista como nós e ella, sino da integración propia que implica eso. Os nosos pulmóns, no fin e ao cabo, son os árboles, non? Por certo, hai un documental que non sei se ten que ver con isto, porque teño o título, O imán do Amazonas, que se vai estrear pronto, non sei se hai data. Sí, non hai data, pero vais a estrear na Galega. Sí, na Galega, na plataforma da Televisión de Galicia. E que vai isto? Bueno, pois as miñas aventuras na selva amazónica. Podes coller un anaco de algo que vexamos aí. Sí, a ver, a selva amazónica ten unha parte de aventura moi grande, o que é só o feito de entrar na selva, todo o que implica alquilar, alugar canoas, non sei, a comida tal, buscar os guías, chegar, o sea, toda esa parte é un pouco que está refresada a aventura esa do imán do Amazonas. O imán ten que ver co imán que che atrae, o imán ten que ver tamén co imán de como se fora un líder así máis místico, como en os taitas ou os chamáns dali, ten que ver. E pois ten que ver que hai historias que contan ali da anaconda, porque eles din que a anaconda ten un imán, e iso é relativamente certo. Non se sabe exactamente científicamente se é unha feromona ou unha vibración, pero unha anaconda, non sei se sabes, pero nunca paran de medrar, nunca. Entón, cando chegan a partir de 8 ou 9 metros, son incapaces de cazar. Quedan quietas e a presa, non sei por que extraña razón, xa che digo, os biólogos din que pode ser unha feromona que desprende unha vibración, algún señuelo, pois as presas van a ela. Entón, chamoño imán do Amazonas. Pero incluso, a min contaban ali nativos que un perezoso, mira ti que cando morren a veces quedan enganchados, teñen as garras esas que poden morrer e quedar enganchados na árbore, imagínate. Bueno, pois, cando a anaconda está debaixo na agua, consigue facer algo que o propio oso perezoso cae encima dela e o papa. O sea, imagínate, non é que só estén quietas e se acerquen, xa ten esa capacidade. Entonces, bueno, pues tirando de todos estes elementos, pues é moño imán do Amazonas. Un libro aberto, Cristina. Nos ensayos tamén solta algunha así de anacondas. Un montón. Sí, entre canción e canción. Sabedes que, claro, que poña radio agora mesmo, escoite, Toñito de Poi falando de perezoso. Pero que pasou aquí? Que non vamos traballar, tomamos unha infusión e estamos falando unha hora e logo... Sí. Implica, a ver, non é un disfrute o noso traballo, non? E ela comparte, ela tamén ten un vínculo enorme ca natureza. De feito, o estudio está aí na súa casa, unha casa maravillosa de pedra en broño, nunha aldiña de Negreira, entón, bueno, pues estamos aí encantados os dous. Un novo proxecto que é incipiente, que é recente, ano, estamos no ano de presentacións, de concertos, de dar co público tamén, non? Sí, para todo hai un público, e isto, claro, é un tema máis exclusivo, a mellor, verdad? Creo que... Persoal, non?
intimista. Bueno, os concertos teñen unha parte de granita, de rock, ten grano, sí, ten ropa, claro, levado, que a electrónica, pois levache a crear uns ambientes e unhas atmósferas impresionantes, universos, que nos pensamos que, bueno, se che gusta, se eres fan de Pink Floyd, este vai che molar. Pois entón vai molar seguro. Falamos xa do capítulo, hai algunha data que podamos anunciar? Santiago, área de influencia, Galicia en xeral? No, pero non temos, que vai, ahora vamos intentar gravar un novo single, estamos sacando temas, claro, a xente pode escoitar en Spotify, se pospoi en Spotify se escoitas hai algún tema tamén en YouTube, así, en vídeo. Depois poñerei, porque emitindo por Facebook se nos corta a retransmisión, pero ao finalizar poñemos un. E temos a guitarra, que non me escoito. Sí, pero igual non é necesario, porque non estamos ensayando nada, igual se tocamos defraudamos. Hai xente aquí vendo a entrevista, votos a favor, bueno, non va a ser eso, que íbamos a quedar fatal. A xente non necesita pasar por eso, que nos está escoitando, sabes, é mellor que escoiten o tema que están grabados, con todo tipo de cousas exuberantes, técnicas e maravillosas que non... Depois buscamos un temillo e escoitamos. Vale, sí. Bueno, polifacético Toñito de Poi, que o vemos, pero teño unha pregunta para Toñito. Cal foi ese primeiro momento de Toñito de Poi descoñecido, con alcume, pero o primeiro que fixeches artísticamente, porque estiveches en todo que foi a tele? A primeira artísticamente foi un concerto que dei en Laxe, no Cordobés. Eu só ca guitarra acústica, levado da man do contramaestre, ese foi o meu primeiro. Aí dixen eu pa min. Estamos falando de que anos? Adolescente, Toñito? Sí, no 87, 88, por aí. E levoume ao bar e díxeme el eso de ti ahora vas a tocar aquí para todos os mariñeiros non lle gusta perder o tempo, así que isto foi o que marcou a miña vida a nivel artístico. De feito, comparto moitas veces con Morky e díxeme, mira, eu presumía de ver a Pink Floyd en Holanda, eu que vin a Pink Floyd en Holanda, entón eso xa se servía para todo, porque eu como vin a Pink Floyd en Holanda, pois, bueno, a historia que antes de entrar en ese bar íbamos cas botas de todo, que roupa, nunca roupa de aguas, pero ca funde e cas botas. Dime, vale, eu avisei a todo o mundo por o chivato que este aquí para verche no concerto, así que ti non me podes deixar quedar en vergonza, nin a nós nin ao barco, ti xa representas o barco, era un mar Antillas, andaba eu ali de cociñeiro, así que ti dalle caña, que a xente ven aquí, perde horas de dormir para verche a ti, así que non vai a perder o tempo, non lle fagas perder o tempo, vale, e ti si ves que flaqueas, ti se ves que desafinas, ves que perdes a concentración, ves que te pos nervioso, non sei que, e bota a man así o peito con forza e dime, ti non flaquees, ti se ves que flaqueas, ti non flaquees, e dixen, hostia, que consello tan sabio, e valeume para hasta hoxe, para escribir cancións tamén. Que esa frase sale nunha canción de Poi. Claro, que sale, claro, que son máis... O de non flaquees, non? Sí. Claro, é que o que tratamos é tamén transmitir a sabiduría así dos nosos vellos, desta xente, dos contramaestres que te vas topando polo mundo e compartila, claro, por si pode servir de inspiración para alguén. Bueno, Heredeiros da Cruz. Sí. Que eso xa é un... Se foras actor, sería o papel polo que... Principal polo que coñece, a personaxe... Eso foi o primer proxecto, claro, aí o de ser un heredeiro da Cruz foi un soño que tive no barco e a partir de aí, bueno, pois estruturouse todo, conseguín facer unha banda maravillosa sin eles nada, un home solo non fai nada, dixía a miña abuela, dous homes fan un home e unha muller fan un mundo, e entre Tucho, Javi Maneiro, Fran Velo e o defuntiño de Abelino, a única ave que toca a batería, el Abelino, bueno, pois aí formamos Heredeiros da Cruz, claro. Pero que puxo o xerme? Sí, eu, sí. Sí? É horrible dicir eu. O sea, como... Sí, calquera cousa que empece por eu acaba fatal. Sí, é verdade que... Pero fuches tío... Sí, bueno, empecé así a arrastralos uns ou outros. Se non confiaban en min, esta mierda non sabes tocar, non sei que va, pero cando tes as cousas claras... Bueno, estivo aquí Javi Maneiro, tamén cun proxecto en solitario, que tamén está moi ben. Ángeles no Inferno, que é o seu novo single, aí que fala dese periplo. Nos fixen, mira, mira, esta sí que podíamos tocar, bueno, por menos un cacho. Porque esa creo que sei. No, sabes que pasa? Que fixemos un tema, Javi, fixemos un tema porque cando estuvo na UCI ali, el chama Anxos do Inferno as enfermeras que estiveron con el na UCI. Sí. Pois, claro, ese momento pasou no tan mal e tuvo vivencias así como místicas e tal, non?
Entón, el comparteunas comigo, como sabe que eu son un místico do grupo. E fixemos unha canción, estuve aí de produtora Morquillas, e fixemos unha canción a Javi contando esa historia un pouco. Por favor, sí, pero a ver se me sale, non? Deixamos que... No, pero Morqui, ti si podes... Non sei. Non sabes, pero eu non tampouco sei que pero ainda que ese é un anaquiño. No, a ver, espera. Pois o monte. Pois é un pouco a historia, sí, depois te vamos a ver. A ver, deixame afinar, non gravar nada, desenchufar nada. Non miredes, non escoites. Delirando, eu son fan de soltarme da man e probar a ver que pasa. Piruleta de corazón con 3 gotas de marihuana. Existencia extramental, son polvo de estrelas que se xunta pa chupar outra vez a piruleta. É que estou delirando. Teño un plan para ser un volcán no medio da batalla, apretar os dentes e dalo todo coa garganta. Ferreira de Pantón, última canción, reventou unha vena con toda esa presión. É que estou delirando. Delirando nunha cama de hospital. Todo é confuso, pero podo vislumbrar un home morto que se pon a falar. Pedí o tipo que o sacara do caixón, que tiña el gran reputación, 30 anos facendo rock and roll. Collino en brazos como un bebé, dícenlle que volvían a ser, que neste mundo fai falta xente como a él. Resucitou como un artista, enche portadas de revistas como a Metal Hammer e a Rolling Stone. Canta máis fuerte que nunca, a ver a morte non lle asusta, porque ten un carballo no seu corazón. Wow. Así, ben merece esta canción Javi Maneiros. Ben merece. Ostras, con esa situación complicada. Sí, bueno, recordemos que reventoulle así a vena do coco, tuvo un derrame cerebral e non sabíamos, el tuvo un latigazo, tocamos ese día con este que admiramos moitísimo de Barricada, o Drogas, en solitario, e ele leva un previo tremendo de voz aí, entonces claro, ten unha voz inconmensurable, e Javi apretando os dentes quiso aí o pique, que nos levamos moi ben e cada vez compartimos escenario. Bueno, entonces aí cantou hasta reventar aí a cabeza e, bueno, foi increíble, sí. Bueno. E casi nos morre. Por eso, pero bueno, afortunadamente está aí, pode escoitar a canción. No, e de feito gravou na él tamén, a partes gravou na él, o sea, depois podes, si que despois podes poñer a Delirando e nada, e Morquillas aí a produción. Por certo, Herederos da Cruz, hai cousillas novas, estades aí, en que estades? Sí, pois vai sair o disco, ahora xa presentámoslo 21 deste mes de febreiro alá en un sitio mítico en Coruña, como se chama, no Mardi Gras. E nada, tocamos íntegramente o disco ali e moi ben. Bueno, estamos moi contentos. Que podes contar do disco? A ver, Pois gravouse parte en Abbey Road en Londres,
e o produtor é Iago Lourenzo, non? O Iago Lourenzo, o noso Iago, ela é moi amiga tamén do noso produtor, levámonos moi ben e estamos moi contentos. É o segundo ano que repetimos con ele, xa foi o produtor de Derretidos e claro, de crear equipos estables de traballo pois nos dá máis garantía. Sí, é maravilloso. O tema con poñer había... Bueno, eso sempre en Herederos, claro, cada canción hai que defendela con uñas e dentes. Sí, é moi difícil cada vez porque ti ao público hai que dar o mismo pero diferente. Claro. Entonces é complicado. Pasa con Herederos da Cruz e Camela. Pasa con todo o mundo, que teña con todo o mundo que tenga un pasado que hai e a xente pois eso, quer ver o que quer ver, a esencia de Herederos. A esencia e aparte pero con madurez tamén de vos. E aparte e que os sorprendas como público, claro. Entonces, bueno, pues eu creo que este disco les vamos a volar la cabeza. No, este disco é brutal, estamos moi contentos con el, currámoslo moitísimo, hai cousas moi boas. Bueno, 21 de febreiro. Eu penso que sí, igual bueno, botado unha ollada por aí. Igual é o 20 tratos, 20 trídrios. Pero es e cada un de nós sabes que tamén o seu proxecto en solitario, porque a única forma de manter Herederos unidos é que cada un teña un proxecto en solitario. É verdad. Bueno, pois claro, temos aquí a Cristina, queremos escoitar a Cristina. Cristina, colla a guitarra. A ver, para este tema. Sí, algo. Vale, este é o último single que sacamos, non? É o último, Monte Sagrado, non? Monte Sagrado. Venga, pois xa que estamos por aquí, depois capítulo final, peche e despedida. Sí, o Monte Sagrado, claro, presentaste o tema, falamos de algo, explicamos un pouco a canción ou non? Porque vai salir tan mal cantada que mellor... Pero un anaquiño ainda que sexa, Sí, a ver, este tema hai moitas referencias ao Monte Sagrado, a Casa Divina, sustento o misterio da Virxen da Vida, refugio na guerra. Bueno, por que refugio na guerra? Eso está inspirado nunha historia real que uns montes de Bielorrusia no norte de Europa salvaron a vida a máis ou menos entre 1.500 e 3.000 xudeus, é o que se calcula que estiveron aí refugiados nese monte durante prácticamente 3 anos. 1 ano e medio sobre todo, o máis intenso. Entón, imagínate como ten que ser un monte de xeneroso, de frondoso, claro, que lle dou a vida a tantas persoas, porque só comían vamos, o que había, e era tremendo. Vale, que tamén facían incursións e tal, bueno, tamén recibiron, bueno, todo o mundo sabe que recibiron unha persecución de exterminio, entón, bueno, pois non tiñan plan B, tiñan que estar no monte. Pero ti imagínate, os nosos montes que apenas quedan, porque realmente o eucalipto non é un monte, mira, de feito eu estaba pensando, non sei se hai unha esencia donde obliga a que a publicidade sea certa, sabes? Entón ti cando dis, coidamos o teu monte, plantamos eucaliptos, coidamos o teu monte, vale, pois eso é mentira, porque ti tens que destruir un monte que implica biodiversidade e tal, para facer unha plantación de eucaliptos, e iso é unha plantación, non é un monte. Entonces, aí non sobrevive nada no monte de eucaliptos, nunha plantación, vamos, nin unha bacaloura, nada, porque non hai nada que sobreviva aí. Vale, é un parásito completamente... E aí as continuas críticas. Pero que é unha cuestión de supervivencia, que dicir, estamos deteriorando un terreno dunha forma, eu creo que así, a veces irreversible. Entón, claro, que hai interés económico, sin duda, pero o problema é que non hai biodiversidade. Depois, de repente, claro, o xabarí, de repente, é unha plaga. Desde cando o xabarín é unha plaga que se pode matar indiscriminadamente? É mesma aberración, porque non teñen posibilidade de sobrevivir nesas plantacións de eucalipto que está infectado. Ti vaste desde Ribadeo hasta a Guarda e atravesas un eucalital como un desierto do Sáhara, pero en el eucalital. Eso non ten... Eu non che digo que non haya que facer parcelas, pero dentro dun equilibrio, non esta cousa que é un genocidio do monte galego, que non queda nada, quedan anécdotas de carballos, hai poucos, eu creo que a única fraga así de carballo termófilo, o sea, da nosa origen, está no río Alén, alá por Covelo, por a Serra do Suído, por aí, por Barcía de Mera, tal, e en esa carballeira ainda se conserva un fento da época da glaciación, dos poucos, e é como unha isla, un deserto de eucaliptos. Un oasis aí. Entón, claro, pois que iso é o que nós tamén defendemos. Pois isto como antesala do tema que van a interpretar. Bueno, o monte sagrado, a casa divina, sustento o misterio da orixen da vida, refugio na guerra, abrigo e comida, universo pensante, infinita armonía. Indigna mi raza que todo mutila, que foi o
primeiro en vender a familia. Ser millonario implica soberbia. Canto vale un carballo, canto vale auga fresca. Non quero eucaliptos na miña terra. Non é por capricho, é por supervivencia de cada animal que vive no monte, de cada humano que bebe da fonte. Humano suicida que morre aos 90 e deixa a miseria a súa descendencia. O mundo é así, non ten remedio, din os que fan do planeta un comercio. Cuidamos tu culo, límpiate con papel de celulosa. Ole. Cuidamos tu culo. A ver, estes son así prácticamente poemas, están metidos así, e nós depois metemos moitísima electrónica en directo, obviamente vai toda arrupado. Soa diferente. Claro, é increíble. E o que dicía de ser millonario implica soberbia, non? Eso é porque é máis difícil atopar a un millonario sin soberbia que a un pobre amargao. Porque, claro, canto vale agua fresca, canto vale... entonces, cando falamos, por exemplo, de Altri, curiosamente a vida tan generosa que me dou estar ao lado dun dos que fixo o diseño medioambiental para probar Altri, non? E está na sauna comigo, e na sauna pásase calor, entón eu fixen un traballo psicológico con el, maravilloso. Entonces, na sauna é difícil aguantar, a partir de 15 minutos pides papas, entonces morres seco, é tremendo. Pero claro, a xente, se tes un tema de conversación, non arría a jaliña. Entón é como unha loita de titanes, a ver quen se vai antes da sauna, a ver quen... É un duelo aí, É un duelo de titanes aí. Entón dixo, pois, este vou a guerrear aquí con este tío que di que sí, la gente, aparte chamando ignorante, la gente es ignorante, yo hice un estudio de medio ambiente de Altri, es completamente tal, non sei que tal. E dixen yo, vale, aguantei, leveille o rollo, e ao final dixen, mira, cando xa non podía máis, eu vía que se iba a desmayar, e dixen, mira, tío, morre seco, non lle dixen eso, pero dixenlle, mira, a agua que sale de Altri, din que sale a 27 grados, sí, e este, non sei que, bueno, pois mira, facemos unha cousa, se é tan inocua que aparte, non, o único que va a subir el río de temperatura é de 1 a 3 grados, como se iso fora, pero bueno, obviamente non vai ir inocua a agua, nin no aire van a botar nada inocuo, unhas celulosas teñen ese problema que son moi contaminantes, bueno. Entón, a historia que dixeu, vale, esa agua, ti aprobastes e para que se fixera Altri aí que non ten impacto medioambiental. Eu vou embotellar esa agua e xa vou a traer aquí para que bebas despois de salir da sauna. E fai el, mira, tíxese que ver a cara, tío, porque ese o lenguaje corporal non engaña, o sea, todo nos come decorado, pero ele morrendo seco como morría nesas circunstancias que eu xa tiña todo, vamos, era pero en diano. Sí. Y él, pero de verdad que casi cae de rodillas. Fixo así, como que, o sea, solo imaginar ver esa agua, que él morría seco e vía súa, que como ten unha porta de cristal, vía súa botellina de ajo ali, como dicindo, Dios mío, que sí, pero ves, non sei se me explico, sabes? E flipou, casi ten que ir arrastrándose. Explicaste perfectamente. Eso, pois se fai Altri, vas a ver esa ajo aló. A ver, cal é o problema? Moitas voces en contra dese proxecto que afecta a unha das zonas onde chega o noso dial, unha das zonas onde nos preocupa especialmente por todo o que afecta medioambientalmente, paisaxísticamente, a ría, o camiño, en fin. Todo o que comprometa a biodiversidade, todo o que comprometa a natureza nos está comprometendo a nós. Entonces non hai calquer proxecto. Mira, ahora mesmo se algún iluminado inventara un motor de explosión de combustión interna lle terirían á cabeza. Algo que hai que abastecelo de algo de combustible que non ten reproducción en sí mismo, como é o petróleo, que genera tanto calor que se disipa, que un calor que non vas a aproveitar. Que va, dirían, xa onde vas, tira con eso, home. E mira ti, por ser que como estes tíos a raíz, sobre todo, da Segunda Guerra Mundial instaláronse no poder, porque obviamente os tanques non se iban a mover sin combustible, entonces ese combustible pusos a todos, claro, de líderes deste planeta, e claro, non arrían a jaliña, entonces prefieren estar así, pero non habrá tecnología suficiente como para que sea todo sostible e tal, por supuesto. Que venga esa xente que fala da natureza como un irmán, como a patria, ¿no? Como a matria. Sí, a verdade que sí, a verdade que sí. Por certo, xa, rematando, Toñito, que tamén estás metido na tele, que levades aquí, xa hai que tomar o vermú.
Eres de vermú ou de quintillo, de cerveza? Bueno, eu... No, hasta ahora que hora é? Sí, 12:30. Sí, iba a decir agua con gas, pero igual non é creíble. No, si, eu son así máis de cervecita. Vino, bueno, cerveza, máis que vermú. Agora vos deixo que marchedes, pero antes unha estrea hoxe na tele. Claro, hai que falalo porque como director. Sí, coordinador, mellor. Coordinador non vai. A palabra director son demasiado grande e elocuente. Bueno. E no, pero Contao. Sí, no, é un encargo da propia Televisión de Galicia e consiste en famosos facendo autostop. Entonces emitimos ao de Galloso, emitimos un moi divertido de Fernando Romai, sabes que mide 2 metros, pois te imagínate facer autostop con el, a xente, hubo coches que non cabeu dentro, sí, en serio, literalmente non pudo entrar. E ora, hoxe, aí sobre as 9:30, a Televisión de Galicia está Lévame, que é como se titula ese programa, e quen fai autostop nesta ocasión é Touriñán. En que zona de Galicia? Pois Touriñán fixémoña, sí, pois, mira, moi por a zona de Malpica, todo pola costa de, sí. Bueno, pois Lévame. Hoxe na Televisión de Galicia baixou a coordinación de Toñito. Non te pases de chulería, chulería. Cada paso que empece ca chulería acaba en vergüenza. Oye, teño por aquí este disco, Psicodelia. Xa escoitamos Deliriando e demais. Que tema poñemos? Sete Onda de Blues, Ollo do Río... Pois Sétima Onda de Blues. Como é? Tou por Outou. Pois podes poñer Sétima Onda de Blues. Veña. E iso está. Despedímonos aí. Graciñas os dous, Toñito de Poi, Cristina Morquillas, graciñas. Pois eso, seguir pendentes deste proxecto Poi en esencia, xa o saben, o explicaron aquí moi ben, que mezcla natureza, chamanismo, electrónica, rock. Estaremos pendentes as datas para vervos sí, estaremos pendentes. E tamén Madigras, Heredeiros da Cruz que regresan, hoxe Lévame, vamos, que tes jaleo, tío. Sí, bueno, pero pola tarde. Pola tarde, xa hai que madrugar, pero pola tarde, pola tarde ainda fago cousas. Graciñas aos dous. Grazas por